valentía e forza dos homes e mulleres deste reducto consigue que este lugar sexa inalienable para os humanos que aseñan a vida continuamente. Os galos son xente sinxela e humilde. Síntense protegidos pola súa forza. Valoran as tradicións e a armonía rural. Pero, claro, está. Cando a calma correxe moito, sempre hai algo que anima, como as troncas, que son os saldates. Pola noite, esta amável aldea, mentres os seus habitantes dormen, convírtese nun espacio cheo de manxa e coro, no que as fadas e os pequenos animaliños do bosque cercano celebran a súa propia festa. Estes gustan de sair pola noite, ao caer o último raio de luz. Entón, fanse os donos da naturaleza, da que disfrutan celebrando a súa delicia de vivir con danzas e xogos. Pero, ao chegar ao raio de luz, as fadas e os animaliños do bosque escóndense de susto, porque a vida na aldea gala volve a renacer. Tenemos que dar las gracias a los decorados de los alumnos de segundo ciclo.
yo parlando. Io sono carta. Cos'è questo? Como en todas las aldeas, por la mañana, celébrase o mercado, en él a peixería. É o posto máis animado. Os de Nalzabeques é o único peixeiro do povo, que sabe pescar onde de la cidade. Mantén a mercadoría na súa tenda, e, por moito tempo, os seus peixes son do tipo in conserva. Baixo a presión do Senado, os romanos, con Xulio César a cabeza, dirán a ver os plans de conquista deste territorio. Xulio César envía lexiones e busca sofisticados medios para someter por la forza a ese último recurso contra la magistración. É algo excesivo, pero Castells e Reyes desbaratarán todas as súas maquinaciones.
preto das costas parece que se acerca unha banda de corsarios con Barbarroxa cabeza, en busca dun bo botín, aínda que o máximo que chegan as súas abordaxes é a sacar para mercar un barco novo. Os belicosos galos saben como ser victoriosos dos enfrontamentos con eles. E como sempre, despois da tormenta, ven sempre a calma, que pode representarse baixo diversas formas, aínda que, ás veces, inesperadas e extrañas nesta marginal rexión. Imagine that
malo ser paro. Agradecemos vos que vos acercarades á aldea de Galén para disfrutar con nós esta festa e esperamos que saibades disculpar as pequenas improvisacións. Desexamos poder celebrar con vos o próximo Entroido. Gracias a todos. E agora